Na Coruña, discusión acalorada cun final que puido ser tráxico. Dous homes espertaron a boa parte da veciñanza con berros, carreiras e, o peor, cun coitelo na man. Arrancou quente a mañá, case nin había movemento. Algún negocio aberto, un par de veciños madrugadores e pouco máis. Antes das 8 da mañán, atendendo aquí, chegou unha muller dicíndome que había un pouco de barullo alí abaixo. E nada, bueno, asomamos a cabeza e viñan desde esa parte de aí, desde como da entrada do Gadis, dous homes, un detrás do outro e o de atrás seguindo con un cuchillo. Carreira dende a calle Real pasando polo mercado de San Agustín e con final na praza de María Pita, o corazón mesmo da cidade. Alí o vocerío escoitouse nos pisos máis altos. Empecé a oír gritos pola ventana, non? E asomeime, eu vivo na praza do Marqués de San Martín, aí delante da iglesia de San Jorge, e vin dúas persoas gritándose unos a los otros, uno iba vestido de blanco, todo oscuro, pero con unos alaridos tremendos, uno se vino para aquí, el otro le gritaba, hijo, no voy a decir os tacos. Estaba tomando el café por la mañana y había un chico que además me pidió un cigarro, le di un cigarro y después salió para la parte de atrás del bar a pelearse con otro que no fue el que no vi yo. Pero levantó una silla del bar y empezaron ahí la discusión. Dijo que había traído un cuchillo el otro. Berros, insultos e algo na man, que segundo uns era un coitelo e para outros un machete. Chove sobre mollado. Que eu non cheguei a ver, pero a muller que estaba fora sí que dixo que vira un cuchillo. Veu outro chico que tamén dixo que hai un par de semanas por ese lado de aí, polo outro, polo contrario, que vira unha pelea de dous homes tamén con arma blanca. Xa si son os mismos, eso xa non teño nin idea. En ningún dos casos o enfrontamento chegou a máis. Neste último un dos implicados foi identificado, o outro fuxiu. Vinieron tres coches de la policía municipal, vinieron otros tres de la nacional y después debieron andar buscando al otro, pero no sé si lo encontraron o no. Cando aparquei a moto, pois había catro municipales ao rededor dun rapaz e estaba calmado, estaba co móvil na man whatsappeando. Como pasa nestes casos, ningún dos dous quixo presentar denuncia.